Unha terceira xornada de xuizo que rematou como se dunha película se tratase. O Mulo dixo que quería facer un inciso para anunciar que fora ameazado nesta xornada por Fernando Bugallo, o que, segundo el, dixo que declarase que nada tivo que ver con todo isto. Unha mañá que comezou coa declaración do Mulo, onde recoñeceu a súa carta manuscrita do 2014, unha carta onde detallaba a operación pola que se lles está xulgando o desembarco de 3.500 kilos de cocaína en agosto do 2008. Usted intentó introducir con esa lancha, ¿cuántos kilos en total se suponía que tenían que llevar? Eu a mí falarme de 2.800. En la nave había más, solo recuperados hay más de, en la lancha había más, solo recuperados A mí más de 2.500. A mí falarme de 2.800, que iba ella para recoller 2.800 kilos. Usted no concretó justo qué cantidad de fardos iban a ir No, en la lancha. Eu non iba a bordo, que iba a bordo era Miguel Fajardo. ¿Cómo calcularon si cabían o no cabían en la lancha? Hicieron cálculos Pola capacidad que tiña, creo que cabían ben, vamos. Si tenían que calcular que cupieran en la lancha, no sabían concretamente cuántos fardos eran. No, porque, hombre, era unha cantidad exagerada non iría a coller, pero hasta 3.000 kilos que ia coller ben. O Mulo incluso chegou a dicir nunha ocasión que operacións de narcotráfico na zona do Salnés as sabía de Pascuas en Venres. Bueno, porque sabía mellor que cando hai unha intención hai ruido e falando así un pouco tal, pois xa se enteran as cousas. Si Gustavo no hablaba con usted nada de este negocio, como dice usted, ¿por qué elige justo a Gustavo para contrastar lo que está pasando al día siguiente de que aparezca la nave con la cocaína? Porque era unha novedad o tema, entonces podía saber, podía enterarse, xa preguntarle así, podía saber de que se trataba. Iso non máis ¿Y cómo lo iba a saber él si él no sabía nada del tema? De mí non, eu sí que usted sabe que allí de Pascuas en Viernes, pois, había unha operación, entonces sónase, óyese, escóitase, sale na radio, sale na prensa, sale en todas partes. ¿De Pascuas en Viernes había una operación? Dígame. ¿De Pascuas en Viernes había una operación? Bueno, de Pascuas en Viernes, cando había detencións, digo, cando había detencións dese tipo. Esta mañá confesaron os feitos el e Luis Fajardo, quen recoñeceu ser o mecánico da lancha, un dos seus tripulantes e, ademais, que foi o encargado de ordenar tirar os fardos pola borda e de queimar a planeadora. Mañá reanudarase este xuizo onde dos 14 acusados, o Mulo exculpa a dous, os fillos da súa exparella.